Reaccionando ando, parte... Tío, non me acordo que parte era. O correo electrónico que recibimos ante todos os docentes do Sindicato Único. Ou a Santísima Trinidade. 3 pezas que fan unha soa. Un único Deus. Non é que me entusiasme especialmente ler este correo inteiro, así que o que vou facer vai ser lervos pequenas pezas. Vou comezar con este parágrafo e coa súa frase final, porque a verdade é que cando alguén ten a razón hai que darlla. Efectivamente, os resultados están aí. Concretamente, están aquí. E están aquí, como moi ben nos din, para quen queira velos. Polo tanto, os resultados son que a Consellería ningunea o sindicato maioritario cando pacta minucias cos sindicatos minoritarios. Imos agora con este parágrafo onde se nos di que hai 3 organizacións sindicais cuxa finalidade é conseguir melloras para todo o profesorado. E en cambio hai outra que representa a maioría do profesorado que resulta que ten como finalidade prioritaria conseguir un obxectivo político. Tamén me chama a atención esta sentencia de que ningunha outra organización sindical nos vai marcar nin o ritmo nin a folla de ruta. Isto tampouco vos vou negar, porque está moi claro que se seguirades o ritmo doutras organizacións sindicais, desde logo que iades andar un poquinho máis lixeiros. E pero ao final deixei a imaxe desta nena, que a pobre non ten culpa, pero é o que escolleron para acompañar a mensaxe electrónica. Que nos queredes dicir con esta imaxe? Que non queredes escoitar o profesorado? Que temos que calar? Está falando a través de vos a Consellería? Pois sinto dicirvos que o profesorado nin vai calar nin se vai vender.